Existiu represión contra o galego antes do franquismo? O certo é que sí, vamos ver agora 5 exemplos os moitísimos que houbo ao longo da historia. No ano 1877, a Deputación da Coruña dubida se comprar un dicionario de galego porque pudiera ser un mal para a unidade nacional. No ano 1861, prohíbense o galego, o catalán e o euskera nas notarías. No ano 1801, o galego non pode subir aos palcos. Indícase, en ningún teatro de España se poderán representar, cantar ni bailar piezas que non sean en idioma castellano. No ano 1796, na regulación do Concello de Pontevedra para a súa escola de primeiras letras, márcase taxativamente que non se debe permitir que los muchachos usen la lengua gallega e que se debe punir calquera posibilidade de empregaren, mesmo alén dos muros do colexio. No ano 1701, nunha escola de Nigrán, escríbese: es necesario que los niños se vayan acostumbrando a la lengua castellana para dejar los vicios a la lengua gallega. Do castigo moderado ao máis conducente. As constitucións á Cátedra de Gramática de Tui de 1543 son as normas máis antigas que coñecemos con penitencias físicas concretas polo feito de falar galego.